Comeza oficialmente este acto de presentación do primeiro libro sobre a historia de Quack FM. E aproveitando neste momento tonto que teño o micro e que acaba de entrar Manel Cráneo, pois vou pedir un aplauso para o autor da portada. Eu quero resaltar a importancia que teñen as asociacións na vida da cidade. O traballo foi épico, están 57 capítulos, pero hai máis de 70 persoas, autores e autoras, que escribiron para ter este recordo que vai quedar para toda a vida, ademais. Só quero agradecer en nome da Asociación da Radio pois a todos os que participaron e a todos os que, aínda que non participaran, forman parte de Quack. É unha honra para min como reitor da Universidade da Coruña participar neste acto tan especial no que celebramos estes 30 anos de vida de Quack FM, a emisora comunitaria que marcou no corazón da nosa universidade e que logo destas 3 décadas soubo tecer pontes entre a comunidade universitaria e a sociedade coruñesa e da súa contorna. Moi orgullosa destes 30 anos, moi orgullosa desa loita que emprenderon no ano de 17 cando os defensores da liberdade decidiron pechar Quack, que renaceu un 1 de novembro do 18. E remato con esta frase de que bonitas son as ondas radiofónicas, así que por 30 anos máis. A que liastes, porque fostes vos, nos pasábamos por ali, non? Mira que non hai nada que facer o día 30 de decembro, pero que estamos aquí todos e todas, non? E iso é a manifestación de que hai algo que nos une a todos e é que é o amor por Quack. Pensando non se chega a nada e nós non o pensamos. Non pensamos que era imposible montar unha radio no campus da Zapateira. Fixémolo. Non pensamos que solicitar unha licenza por rexistro da Xunta de Galicia en 1996 sería tan importante 20 anos despois. Por se acaso, fixémolo. Non pensamos nin de broma que en só 19 días ían chegar 26 proxectos de programa. E sucedeu. Non pensamos que íamos convocar un concurso de maquetas que chegaban en casetes e van 27 edicións e máis de 3.000 proxectos musicais presentados. Xa o dixo o gran Arsenio Iglesias. Traballo, humildade, orde e talento. Permítome engadir e rodearse de boa xente. Viva Quack!